Tema 9, produción primaria. A produción primaria é a base do funcionamento enerxético de toda a natureza, de todos os ecosistemas. Dependendo do tipo de ecosistema do que estemos a falar, pois terá máis ou menos importancia. Na imaxe se mostra un pequeno vídeo, un breve vídeo dun regato que é un daqueles sistemas onde a produción primaria precisamente ten pouca relevancia. A dinámica da auga arrastrando o plancton fai que a produción primaria sexa moi limitada neste tipo de ecosistemas, pero dependen fundamentalmente dos aportes de materia orgánica en forma de follas, cortizas, flores e outros restos mortos que caen dende as beiras ou que son arrastrados pola agua de chuvia cara a canle do río. Pero a produción primaria en si mesma é evidentemente relacionada con isto, coas follas verdes. A produción primaria é a base, como decía, do funcionamento dos ecosistemas. Entón, imos empezar por mostrar unha serie de conceptos básicos que seguramente son xa coñecidos, pero a idea é que nos permitan recordar esas ideas principais. En primeiro lugar, o concepto de biomasa. Esta é unha palabra que últimamente se está empregando moito e que se emprega nun contexto non sempre moi correcto dende o punto de vista técnico. O peso dos organismos por cada unidade de área é o que se entende en ecoloxía como biomasa dun determinado ecosistema. Esa biomasa ímola expresar en unidades de enerxía, por exemplo, en julios por metro cuadrado, ou de materia orgánica, por exemplo, en toneladas por hectárea, ou en gramos de carbono por metro cuadrado. A produción primaria é a velocidade a que a biomasa se va acumulando, se va producindo e é debida ás plantas que son os produtores primarios. E normalmente ímola expresar, polo tanto, en unidades de enerxía por tempo, ou de materia orgánica tamén por tempo. Kilogramos por hectárea por ano sería unha das formas habituais de presentar os datos de produción primaria. A que se debe esa produción primaria? Por exemplo, nun bosque como esta carballeira de Avión, onde temos unha árbore morta, aquí en primeiro plano, a produción primaria de tipo neto, é dicir, unha vez restada a respiración da propia vegetación, sería aquela que ten que ver co incremento dos tecidos das árbores, incluindo todo tipo, ramas, follas, raíces, incluso micorrizas e outros simbiontes. Tamén os tecidos que se perden como partes mortas, que forman a partir dese momento parte da follarasca. Os tecidos que son consumidos polos heterótrofos, polos herbívoros, formaban parte da produción primaria. E, por suposto, as árbores que morren tamén eran parte da produción primaria dun determinado lugar, dun bosque. A forma de calcular estes valores pois é moi variable, hai técnicas cada vez máis elaboradas e imos comentar algo desto nas próximas diapositivas. Falamos, polo tanto, de organismos productores. Precisamente a folla verde dunha planta, como esta choupeira en Italia, pois nos mostra a base da toda a produción primaria. Por suposto, as plantas non só son as plantas superiores que vemos no hábitat terrestre, pero senón tamén, por exemplo, as algas unicelulares, como estas diatomeas que aparecen aquí nesta imaxe tomada a microscopio. Temos dous tipos de diatomeas, estas en forma triangular e estas en forma, como vedes, cilíndrica. Vistas de outro xeito, pois aquí as temos. Ou este outro tipo de algas unicelulares que vemos nesta outra imaxe dunha charca. Os organismos produtores, polo tanto, son verdes, pero non todos os que son verdes son organismos produtores. Aquí temos un exemplo increíble de cripse, o que temos no centro da imaxe é unha mantis, aquí está a cabeza. E isto é o protórax, o tórax da mantis e o abdome, que está imitando perfectamente as follas onde se posa habitualmente. Aquí vemos a mantis que acaba de capturar un himenóptero e está comendo. A mantis incluso, como se mostra nesta parte, ten imitacións do que serían as partes mortas dunha folla, prácticamente perfectas. Pero este animal, a pesar de ser verde, e como ten un aspecto de folla, non é fotosintético. Iso non quere dicir que non haxa organismos fotosintéticos dentro do reino animal. Algúns hai, e todos eles son porque teñen algas de tipo simbionte vivindo dentro
do corpo. Normalmente no ambiente mariño aquí temos distintos tipos de organismos fotosintéticos que pertencen ao reino animal. E o máis chamativo de todos, se cadra, é este nudibranquio, que é realmente impresionante. É capaz de facer fotosíntese e vivir como planta se non teñen máis que luz e carbono á súa disposición, se non ten comida. Aliméntase de algas e precisamente o seu alimento é o que lle proporciona os cloroplastos que obtén ao inserir a súa alga principal, que é Vauqueria litorea. Estes plástidos, os cloroplastos, son mantidos intracelularmente nas células do animal e realiza fotosíntese gracias a eses plástidos que lle proporcionan enerxía suficiente para a longevidade total desta especie, que é aproximadamente 10 meses. Pero este animal non ten evolucionado a capacidade de transmitir eses plástidos de maneira vertical, é dicir, non están nos ovos e, polo tanto, a seguinte xeneración precisa de comer a alga para volver a obter eses plastos e, polo tanto, convertirse nun animal casi autosuficiente. Pero isto é unha clara excepción. A maioría dos animais son heterótrofos, non son capaces de realizar fotosíntese. A produción primaria, polo tanto, terá que ver coas plantas. E aquí temos un resumo de como sería a ecuación fundamental de fotosíntese. As plantas empregan, como é ben sabido, CO2 que obteñen da atmósfera. Se son plantas acuáticas, obteñen o bicarbonato disolto na auga e máis auga. E combinando estes dous elementos gracias á enerxía que obteñen da luz mediante a fotosíntese, converte eso nun azúcar, que aquí ven indicado cunha fórmula xenérica, e como resultado hai unha liberación de oxígeno que sobra, digamos así, na ecuación. Para crecer, ademais desto, as plantas necesitan nutrientes minerais que van a obter mediante as raíces ou tamén incluso por absorción ás veces a través das follas. Esta reacción básica da fotosíntese é, polo tanto, a ecuación fundamental da produción primaria. As plantas, por suposto, non só realizan fotosíntese, tamén respiran, como comentábamos hai un momento. Cando respiran, realizan precisamente unha reacción metabólica que é prácticamente darlle a volta a esta ecuación da fotosíntese, é dicir, sería moverse no senso de dereita cara a esquerda. Materia orgánica tipo azúcares ou outros, máis oxígeno, vaise digerir, combustionar, por así decirlo, hasta que a parte final sería auga e CO2 coa liberación de enerxía, que sería o que a planta lle permitiría seguir vivindo, seguir crecendo. Así que plantas realizan estas dúas funcións, polo día, fotosíntese e respiración, pola noite únicamente respiración. Hai un bulo por aí que é curioso que aínda se mantén, que di que se pos plantas no teu cuarto a hora de dormir, podes ter problemas porque van consumir o oxígeno da habitación e, polo tanto, é mellor non ter plantas dentro do teu cuarto. Ben, isto é obviamente absurdo porque o consumo de oxígeno dunha planta na súa respiración é realmente moi, moi pequeno. Para nada é comparable co consumo de oxígeno dunha persoa, así que se dormen dúas persoas no mesmo cuarto, dende logo a segunda persoa está consumindo unha cantidad de oxígeno moi superior á de calquera planta, é dicir que é absurdo pensar que unha planta pode producir un problema á hora de consumir o oxígeno dunha habitación. Deixando esa anécdota, podemos falar que a produción primaria pois está realizada mediante tres mecanismos básicos fisiolóxicos das plantas e iso permite caracterizalas en plantas de tipo C3 porque basicamente a súa reacción fundamental pasa polo ribulosa fosfato que ten 5 átomos de carbono e engaden aí o CO2 e ao final se produce o ácido fosfoglicérico que ten 3 átomos de carbono. Por eso se chaman plantas C3. E este é o tipo de fotosíntese máis amplamente distribuído nas algas e na maioría das plantas verdes vasculares. As plantas de tipo C4, sin embargo,
teñen unha reacción diferente do ácido fosfenolpirúvico que ten 3 átomos de carbono e engaden un átomo de carbono e producen ácido oxalacético que ten 4. Por eso son plantas de tipo C4. Este tipo de reacción é moi común nas gramíneas e ademais este grupo, as gramíneas son moi numeroso, polo tanto son numéricamente falando unha parte moi importante das plantas terrestres. Hai un terceiro tipo que o que se denomina así metabolismo ácido das crasuláceas ou plantas CAM, que o que son un caso de adaptación a ambientes extremadamente secos e moi calurosos, os desertos, e, polo tanto, para evitar a perda de agua, as plantas abren os estomas pola noite, o que lles permite un tipo de fotosíntese na cual a unión ou a captación do CO2 non está directamente ligada á produción da materia orgánica elaborada, senón que se realiza en momentos diferentes do día. E, obviamente, é un tipo de fotosíntese moi común nas plantas suculentas, as plantas tipo cactus similares. Se comparamos as propiedades xerais dese tipo de plantas C3, C4 e CAM, podemos ver, por exemplo, que a saturación de luz, que indica a cantidade de luz que é capaz de usar a planta, por riba da cual xa non serían capaces de aproveitar máis enerxía. Nas plantas C3 é pequena, con un cuarto da radiación solar media que chega á superficie terrestre xa chegarían á súa saturación. Sin embargo, as plantas C4 non se saturan coa intensidade de radiación habitual na superficie terrestre, polo tanto son, en teoría, máis eficientes. As plantas CAM teñen tamén unha saturación de luz pequena, aínda que en realidade, como decía antes, o carbono se fixa pola noite. A temperatura óptima é moderada no caso das C3, alta nas plantas C4 e tamén alta nas plantas CAM, que son, como decía antes, típicas de desertos. E se pode, polo tanto, comparar coa taxa de pérdida de agua, que é intensa no caso dunha planta C3, perden por cada gramo de peso seco de planta, perden uns 600 gramos de agua. E vemos aquí que eso sería menos da metade no caso dunha planta C4, o cual as fai tamén eficientes, e moito máis pequena no caso das plantas CAM, o que lles permite vivir en ambientes extremadamente secos. E a existencia de fotorrespiración é común nas plantas C3, nas plantas CAM, pero non nas plantas C4. Así que teríamos, polo tanto, plantas C4 como as máis eficientes vistas as súas características e, de feito, moitas das plantas empregadas en agricultura que teñen metabolismo de tipo C4 son precisamente as plantas máis productivas para obter delas grandes cantidades de materia orgánica en un tempo reducido. Se comparamos as plantas C3 coas plantas CAM, por exemplo, aquí temos dous esquemas onde a parte de luz está aquí marcada con amarelo, cando as plantas reciben luz e cando están en oscuridade, e medimos a fotosíntese como a captación de CO2, pois podemos ver que para unha planta de tipo C3 o habitual é que a fotosíntese sexa cero cando estamos en oscuridade e suba ampliamente cando se encenden as luces e, por lo tanto, ten unha taxa de fotosíntese máxima. No caso dunha planta CAM, ocorre unha cousa curiosa. Medimos a captación de CO2 e é alta cando están as luces apagadas, tan pronto como se encenden, cae a cero a captación de CO2 prácticamente, se mantén case a cero e volve despois subir cando estamos chegando de novo a outra vez a fase oscura. Isto non quere decir que as plantas CAM non dependan da luz. Por suposto que dependen da luz. O que pasa é que a captación de CO2 se fai pola noite en lugar de polo día, precisamente para perder menos auga. De feito, a transpiración dunha planta CAM sería un 9% da transpiración media dunha planta C3. Pero a fotosíntese en período de luz é solo dun 11% dunha planta C3.
mentres que pola noite a captación de CO2 dunha planta CAM sería un 64% do que captaría unha planta C3. Sumando este 64 máis 11, como vemos, estamos nun 75%, que é menos da produción primaria que podería conseguir en media unha planta de tipo C3. É dicir, as plantas CAM son moito máis eficientes para vivir en ambientes moi secos e moi calurosos, pero evidentemente a costa de reducir a súa productividade. Como decía antes, as plantas C4 son a maioría das gramíneas e aquí podemos ver un mapa de Norteamérica mostrando as porcentaxes da flora de gramíneas en distintas partes de Norteamérica. De un 0% en Alaska, por exemplo, ou zonas do norte de Canadá, 12%, 6%, ata valores do 80, 70, 80% na parte máis sur de Estados Unidos, Florida, cerca de California e demais, Texas ou por aí, temos estes valores que son o que indica que as plantas de tipo C4 son máis comuns precisamente en ambientes moito máis cálidos. E, como decía antes, pois iso permite empregar algunhas destas plantas como as típicas, como as plantas máis utilizadas en agricultura. Ben, como podemos medir a produción primaria dun ecosistema terrestre? Pois podémolo facer mediante un estudio do incremento da biomasa ao longo do tempo. Por exemplo, clásicamente se empregaban métodos que precisaban dunha destrucción da vegetación para ver o incremento e comparar o aumento de peso dunha zona con respecto a outra zona control que se deixa sen cortar e unha vez que se deixa un tempo se compara canto creceron as dúas. Con eso nos dá unha idea do crecemento e do incremento de biomasa. Tamén se pode facer mediante métodos que estimen a taxa de captura de CO2, por exemplo, con CO2 onde se usa un carbono radioactivo e, polo tanto, se pode medir a velocidade a que ese carbono se incorpora aos tecidos da planta. E actualmente existen equipamentos que permiten unhas medidas casi instantáneas da produción primaria no campo mediante un sistema portátil que permite precisamente medir a captación de CO2 de maneira directa nunha folla. No caso dos ecosistemas acuáticos, a forma tradicional de medida da produción primaria é mediante a produción de oxígeno, que é máis fácil de medir que non a captura de CO2. Así que normalmente se empregan ademais botellas oscuras onde solo se pode realizar respiración e se compara co que ocorre nunhas botellas equivalentes pero que son transparentes, que permiten o paso da luz e polo tanto nesas ocorre tanto respiración como produción. Comparando as diferencias das tasas de oxígeno entre ambas, podemos deducir cal foi a produción primaria dese ambiente que está metido dentro dunha botella. Evidentemente, estamos a falar da produción primaria do fitoplancto, tanto mariño como de lagos. Cando miramos como son as pautas de produción primaria, vemos que no ambiente terrestre hai unha clara relación co clima. De feito, aquí temos as zonas con unha estima da produción primaria neta terrestre, as zonas do mundo con maior productividade son as que están aquí en color verde máis oscuro e como podemos comprobar facilmente, pois se atopan basicamente por onde está o Ecuador en todos os casos. Estas son as zonas máis productivas porque o clima é o máis favorable precisamente para esa produción. Estamos a falar dun incremento da produción primaria neta entre 1.200 e 1.500 gramos por metro cuadrado e ano. Sen embargo, hai zonas que son desertos, como por exemplo toda esta zona de África, ou por exemplo esas zonas moi frías do hemisferio norte ou tamén da Antártida, onde tamén teríamos o mesmo tipo de situación. A produción primaria, polo tanto, sigue un gradiente latitudinal no caso da produción terrestre. Moito máis evidente para África, onde as líneas de produción son casi, como vemos aquí, horizontais, indicando que o gradiente se vai facendo moi manifiesto a medida que nos movemos cara ao Ecuador.
pero non tanto cando vemos a produción primaria dos océanos. Non sei se se aprecia moi ben os tonos de azul claro que aparecen aquí, pero podemos ver que os colores máis oscuros están distribuídos por distintas zonas dos océanos e normalmente están cerca dos continentes e non necesariamente solo na zona ecuatorial. De feito, há zonas moi produtivas no hemisferio norte e tamén en algunhas zonas do hemisferio sur. Eso implica que a produción primaria mariña non está tan relacionada coa latitude como acabamos de ver para o caso dos ambientes terrestres, onde eso sí que é evidentemente moi claro. Ben, a produción primaria, como estivemos a falar ata de agora, se debe fundamentalmente, sempre empreguei esta palabra, fundamentalmente, ás plantas verdes e outros organismos que teñen cloroplastos. Pero non só existe este tipo de produción primaria. Existe un tipo de produción primaria que depende de reaccións químicas. Hai varios exemplos ou varios mecanismos por los que isto se pode dar. É moi importante precisamente en todos aqueles casos onde hai reaccións de óxido-reducción e as bacterias implicadas nese tipo de óxido-reducción son precisamente as que poden crecer gracias a esa enerxía liberada polas reaccións químicas. Ese tipo de bacterias, por lo tanto, son quimiosintéticas, non fotosintéticas, e son moi importantes en moitos ecosistemas, particularmente en aqueles ecosistemas onde a luz solar chega moi pouco ou prácticamente nada, como podería ser as partes máis profundas dos océanos. ¿No? Nas zonas das dorsais oceánicas, a investigación dos últimos 40 anos, gracias a dispoñer de sistemas para baixar con pequenos submarinos non tripulados hasta as fosas máis profundas, descubriu precisamente a existencia dunha grande diversidade, unha grande produción en termos relativos para o que é normalmente o deserto do medio dos océanos, no fondo deses lugares onde hai liberación de grande cantidade de enerxía procedente do interior da Terra, se produce precisamente un crecemento de moitos organismos que teñen que ver precisamente con este sistema de quimiosíntese. E son basicamente independentes da luz solar. Ben, outro aspecto que convén resaltar neste tema dedicado á produción primaria é cales son os factores que van limitar a produción primaria. Aquí temos unha imaxe dunhas follas ao sol. Aquí temos outra imaxe de outro tipo de plantas tamén coas follas ao sol. E o que quero mostrar é que un dos factores que vai limitar a produción primaria é precisamente a superficie foliar. A área das follas que está disponible para capturar os fotóns da enerxía luminosa e que a partir de aí se va a transformar despois mediante as reaccións do interior da planta en compostos orgánicos complexos. A área foliar é moi variable, dende, por exemplo, este esquema que son plantas acuáticas nunha zona de Colombia, en Bucaramanga, ou aquí podemos ver unha vegetación herbácea onde hai moita superposición entre follas de distintos individuos, neste caso para a illa de Ons, ou se pensamos cal é a superficie das follas, por exemplo, dun carballo ou dunha carballeira, pois evidentemente a cantidade de follas disponibles depende moito do tipo de ambiente do que estemos a falar. Aquí temos un ambiente tropical, unha selva tropical, con moitos estratos de vegetación a moitas alturas que, como podemos ver aquí, ten que ver con unha estratificación que se debe precisamente á existencia dunha disponibilidade luminosa limitada na parte inferior e que fai que as plantas estean buscando os lugares con máis luz cara arriba. A área foliar é un dos factores limitantes da produción primaria neta. De feito, cantas follas teñamos e cuánto deficientes sexan é o que nos vai dar a produción primaria neta. E aquí podemos ver a relación entre precisamente a cantidade de follas presentes, está aquí expresado isto como toneladas por hectárea, frente á produción primaria neta por riba do solo, e tamén en toneladas por hectárea e ano, para distintos tipos de ecosistemas, bosques de coníferas, bosques deciduos,
herbazais ou pradeiras e desertos. E vemos que se relaciona dunha maneira bastante boa mediante dúas escalas logarítmicas, o que quere dicir que a área foliar está realmente detrás da cantidade de produción dos distintos grandes biomas. Hai moitos factores, sin embargo, que se entramos en detalle van a explicar a eficiencia deses ecosistemas e esos serán os que nos van limitar a produción primaria. Por exemplo, déficits de agua ou de nutrientes minerais ou temperaturas que non son as apropiadas para as reaccións metabólicas das plantas, por suposto tamén insuficiente profundidade do solo ademais pouco fértil, con poucos nutrientes, a superficie foliar que comentábamos antes pode ser moi escasa en ambientes, por exemplo, de tipo desértico e, polo tanto, aquí teríamos tamén unha limitación propiamente dita non de eficiencia, senón de superficie foliar. Iso que nos vai darse unha baixa eficiencia fotosintética en moitos tipos de ambientes. Se representamos nunha gráfica, aquí hai datos para distintos ecosistemas, o índice de área foliar, que é o que temos aquí, está en metros cuadrados por metros cuadrados. Quere isto decir que, por exemplo, cando hai 8, o que indica isto é que este ecosistema tería 8 metros cuadrados de follas por cada metro cuadrado de solo. Evidentemente isto é unha superposición de moitos estratos de vegetación. No caso de unha bosque templado sempre verde, que sería básicamente un bosque de coníferas, teríamos este tipo de relacións que vemos aquí, cun crecemento moi rápido da produción primaria neta a medida que aumenta a superficie foliar, pero despois xa se estabiliza en valores en torno a uns 16, 18 toneladas por hectárea e ano. No caso dun bosque de tipo deciduo, templado, un bosque de caducifolios, pois temos un aumento aparentemente sen límite, polo menos non nos rangos disponibles de aumento de área foliar. E podemos ver como en bosques boreais e montanos de coníferas, pois a limitación da produción se aparece antes, incluso aunque aumentase a superficie foliar. E nos casos dos bosques tropicais, pois hai unha enorme variabilidade, como tamén había no caso dos bosques templados deciduos, e o que temos aquí é un crecemento paulatino cara a unha asíntota según os datos máis completos disponibles. Así que os factores limitantes, polo tanto, a produción primaria serán estes que acabamos de comentar, que poden dar lugar precisamente a unha baixa eficiencia fotosintética. Esa baixa eficiencia fotosintética, que sería a proporción da luz ou da radiación incidente que as plantas son capaces de aproveitar, está habitualmente en valores en torno a 0,5 ata un 2-3% da luz incidente. No caso de bosques de deciduos e de bosques de coníferas. Se vamos a zonas de deserto, está aínda por debaixo deses valores, casi prácticamente en 0 hasta un 0,2% de enerxía utilizada. Isto quere dicir que as plantas, dende este punto de vista, son moi pouco eficientes no uso da luz solar. Na maioría dos ecosistemas non se consigue un aumento de produción por incrementar a cantidade de luz, porque as plantas están limitadas por outros tipos de factores, como acabamos de comentar hai un momento. En casos óptimos, con situación de plantas en ambientes controlados, con alta humidade, alta iluminación, ausencia de vento e tamén sen problemas de competencia intensos, se teñen conseguido eficiencias fotosintéticas que superan este 3-4% que acabamos de ver aquí, hasta valores do 5, 6, 7%, pero aparentemente moito máis que a iso non se pode conseguir con a disponibilidade coas posibilidades que existen nas distintas especies. No caso das comunidades de tipo acuático, as plantas do fitoplancto en xeral, van a estar limitadas fundamentalmente non tanto por problemas derivados de cantidade de CO2, sino por la cantidad de nutrientes. E o nutriente que normalmente limita a produción primaria nos ecosistemas acuáticos, o máis relevante, soe ser o fósforo.
Aquí podemos ver cómo se relaciona a producción primaria neta de lagos de distintos tipos en todo o mundo frente á concentración de fósforo nas augas deses lagos. Como vemos, hai unha relación positiva, tende a ser asintótica a partir dun certo nivel de concentración de fósforo, xa a produción non aumenta máis. Ademais destes nutrientes que evidentemente van limitar en moitos casos a produción primaria e son os que explican a razón pola cual existe unha produción primaria moi elevada nos ambientes mariños costeiros, porque aí onde se xunta a presenza de nutrientes, sobre todo naqueles lugares onde as augas profundas ricas en nutrientes soen ou ascenden por la circulación oceánica á superficie, que é precisamente onde está a luz. Entón, neses lugares se dan as condicións óptimas para a produción primaria mariña. Precisamente a falta de luz e a limitación da produción primaria en ecosistemas acuáticos máis relevante, ademais dos nutrientes. Cousa que normalmente non vai ocurrir en ambientes terrestres, onde a luz non soe ser limitante. Aquí temos como varía a tasa fotosintética en lagos. Bueno, esta é unha lagoa realmente con 4 metros de profundidade, pero estes lagos de 30 e 60 metros de profundidade podemos ver que nos dous casos, cando os lagos son realmente profundos, a máxima tasa fotosintética se dá a unhas profundidades en torno a uns 5-10 metros, por exemplo, para o caso do lago Tahoe en Norteamérica. Eso é precisamente por estes factores que acabo de comentar. Nestes lugares se dá unha presencia de luz aínda importante e, ademais, aínda hai nutrientes en certa cantidade. Mentras que seguimos a zonas máis profundas, aínda que os nutrientes aumenten, a luz diminúe e, polo tanto, a produción primaria neta cae. Esta tabela presenta a produción primaria neta anual e a biomasa en distintas comunidades do mundo, en distintos grandes biomas, grandes ecosistemas terrestres e acuáticos. Podemos ver valores que nos resaltan, por exemplo, a relevancia da pluviselva tropical, con límites normais de produción entre 1000 e 3500 gramos por metro cuadrado, ou uns 2200 en media. O seguinte ecosistema máis produtivo son as marismas e os pantanos, zonas acuáticas de auga doce pouco profunda ou con unha pequena influencia mariña. Teñen unha media de produción de en torno a 2 kilos por metro cuadrado, como vemos aquí. E finalmente teremos tamén os arrecifes de coral e os leitos de algas, que temos neste caso con unha produción de 2500. Estes son os tres grandes ecosistemas máis produtores disponibles no planeta. Cando comparamos a produción coa biomasa que produce esa cantidade de materia orgánica, dividindo produción por biomasa, temos estes tres indicadores para os ecosistemas de tipo terrestre, para os ecosistemas de auga doce e para os ecosistemas mariños. E podemos ver que as diferencias son moi notables. De feito, cada unidade de biomasa mariña produce unhas 17 veces o seu peso ao longo dun ano, mentras que no caso dun ambiente terrestre, cada unidade de biomasa produce solo 0,04 do seu peso cada ano. E isto é así porque nas ambientes terrestres hai unha grande cantidade de biomasa que pesa, pero non produce, que está en forma de madeira e outras estructuras para manter a forma das propias plantas terrestres, cousa que non ocorre no caso das plantas acuáticas. Esta enorme produtividade mariña pois está sendo explotada ao máximo pola extracción de produtos pesqueiros e, aínda que se ten pensado, se ten dito que precisamente nos océanos está ou estaba a posibilidade de alimentación para casi unha humanidade ilimitada, en realidade cada vez temos máis evidencias de que isto non é así, que a capacidade de produción dos océanos está sendo empregada casi aos valores máximos e que na maioría dos lugares estamos sobrepasando unha explotación que poderíamos definir como sustentable. Xa non está eso ocurrindo. Ben, deixamos esta
parte do tema e ímonos dedicar a parte final do tema a falar un pouco da produción forestal, da produción primaria dos bosques e das plantacións. Aquí poño dous extremos, non? de ecosistemas terrestres forestais, unha plantación industrial intensiva, neste caso de Cryptomeria, na illa de São Miguel, en Azores, frente a un ecosistema modificado, como é unha devesa de Castiñeiros en Lugo, pero non tan intensamente modificado como sería unha plantación de tipo industrial. Se vemos a produción forestal de ecosistemas de todo o mundo, non incluindo nestas medias o que serían os sitios máis intensivamente manexados, é dicir, os datos non inclúen as masas fertilizadas nin as plantacións clonais ou tampouco as especies que están plantadas fora do seu rango natural, polo tanto as plantacións fora do seu rango non están incluídas nestes datos, serían os ecosistemas terrestres máis ou menos naturais, e podemos ver que a máxima produción se dá en bosques de coníferas, particularmente no hemisferio norte, con valores máximos de 43,7 toneladas por hectárea e ano. Isto é unha cantidade enorme de materia producida por estes bosques. A media, sin embargo, está aquí. Hai 88 datos para bosques de coníferas e, como podemos ver, os valores oscilan moitísimo, que este é o rango de variación que temos aquí nesta línea. No caso dos bosques tropicais, son os que en media teñen unha produción máis alta, e máis ou menos similar á produción media dos bosques temperados de follas, de plantas non de folla caduca, pero aínda así os máximos en selvas tropicais son maiores. Pero, como dicía, os ambientes que teñen maior produción son os bosques de coníferas de distintos lugares do mundo. Por exemplo, os bosques de secuoia de Norteamérica. Aquí temos unha imaxe dun destes bosques en Redwood City, en California. Temos aí que estes bosques poden acumular ata 3.400 toneladas por hectárea de biomasa. De feito, é onde están as árbores máis grandes do mundo, no senso das súas dimensións basais. Aquí estou eu ao lado unha parella destas secuoias gigantescas que, como podedes imaginar, pois son impresionantes. Son unhas máquinas de produción absolutamente excepcionais. A produción forestal a podemos, polo tanto, estudiar mediante experimentos observacionais que se teñen realizado ademais dende os anos 40 do século pasado e se teñen generalizado nos últimos anos gracias a novas tecnoloxías que nos permiten obter datos cada vez máis precisos da produción. Para o caso dun bosque típico de Europa, da Europa temperada, neste caso é para un bosque mixto de carballos e outras plantas, temos os carpinus, temos as fallas e os cuercos como predominantes e isto é o que os datos indican acerca da produción. O 85% da produción primaria está pola parte aérea das plantas, pero temos case un 15% nas partes subterráneas. A productividade total é de 14.580. Aquí isto está en kilogramos por hectárea. Podemos convertirlo en toneladas por hectárea dividindo por 1000, o sea que serían 14 toneladas por hectárea. Ademais deses 14 toneladas por hectárea, as árbores teñen o 76%, que son 9,5 toneladas por hectárea. Os arbustos terían apenas 0,2, que é un 1,7%. A flora que está pegada ao solo pois tería un 5,3%. E acumulado en forma de produción caída, que non son directamente follas, un 16,7%. Como vedes, nun bosque da Europa templada, polo tanto, a maior produción ten que ver coas árbores. Aquí, ademais, está estimado por follas, pequenas ramas e ramas máis anchas, tamén pola madeira e polas cortizas, e podemos ter unha idea de cal é a produción de cada un dos elementos deste bosque.
A produción forestal vai depender en grande medida da idade das árbores das que estemos a falar. Sabemos que isto é evidente, imos ver exemplos do efecto da idade. Tamén, por suposto, depende do clima, das condicións climáticas que poden favorecer máis ou menos a produción primaria. Outro dos factores que máis afectan a produción primaria é a densidade a que as árbores están crecendo. Nas plantacións de tipo industrial se tenta de obter a máxima produción con densidades moi elevadas. E unha das cuestións que máis se debate na produción forestal, ou que se ten debatido, é que pasa coa produción dos bosques cando as comparamos coa produción das plantacións monoespecíficas. Os datos indican que cando poñemos un bosque, hai máis recursos disponibles porque as diferentes especies explotan o ambiente con maior eficiencia. Cada unha delas é capaz de extraer, por exemplo, os nutrientes e a auga con diferentes mecanismos. E se hai, ademais, plantas fixadoras de nitróxeno, pois podemos conseguir maior produción. Un cultivo mixto é máis estable, ademais que un monocultivo frente ás fluctuacións climáticas, pragas, patóxenos e outros motivos de estrés. Por lo tanto, o que sabemos é que unha plantación ou un bosque que teña máis especies soe ser máis productiva que unha plantación ou un bosque con unha sola especie. O efecto da idade que comentaba antes, pois se pode ver aquí nestes dous gráficos para o caso das coníferas e para o caso das plantas caducifolias. No caso das coníferas, que raramente superan os 150 anos de idade, coa excepción das secuoias e algúns outras extremadamente lonxevas, pero para a maioría das coníferas unha idade moi elevada soe ser os 150 anos, vemos como cae a eficiencia na produción de madeira a medida que a idade aumenta, de tal maneira que a máxima produción para as coníferas está en torno aos 50-60 anos de idade na maioría das especies. Quero resaltar que estes son datos medios de moitos lugares e que evidentemente hai moitas excepcións a estas reglas, pero isto é a pauta xeral que podemos observar. Por outro lado, no caso dunha planta caducifolia, isto non é así. A eficiencia na produción de madeira se mantén máis ou menos constante, non depende da idade, incluso despois de 250 anos, como se mostra neste gráfico. De feito, a idade das árbores é moi importante porque os últimos datos publicados, por exemplo, estes en 2008, mostran que as árbores vellas son capaces de seguir acumulando materia incluso despois de varios centos de anos de idade. E isto é moi relevante porque se ten comentado que a plantación de árbores de crecemento rápido permitiría capturar CO2 con grande eficiencia ou con grande velocidade e iso podería ser unha xustificación que se ten argumentado para precisamente manter esas plantacións e contribuir a unha disminución dos efectos do cambio climático. Sen embargo, a evidencia vai en contra desta idea. Aquí podemos ver cal é a relación entre produción e respiración en árbores tanto bosques boreais como bosques temperados. Aquí os boreais están en laranxa e os temperados en verde. E podemos ver que o límite 1 é aquel caso onde o bosque está producindo menos do que respira. Aquí podemos, polo tanto, ver que hai máis produción cando estamos por debaixo da línea e que hai máis respiración cando estamos por riba. E os bosques boreais son máis ben produtores de CO2, mentras que os bosques templados son, en xeral, captadores de CO2. Incluso, como vemos aquí estes puntos do parte final, con casi 1000 anos de idade, estamos con bosques que claramente están capturando CO2. Polo tanto, non é certo que con as plantacións de especies de crecemento rápido se estea contribuindo de maneira máis eficiente que cos bosques antigos a captación de CO2. Os bosques antigos son moito máis eficientes e, sobre todo, manteñen o CO2 durante moito máis tempo que unha plantación, que normalmente se vai cortar en quendas moi cortas e, polo tanto, acabará liberando CO2 nun período absolutamente breve. O tipo de árbore, por suposto, tamén afecta. Como comentaba antes, non é o mesmo unha conífera que unha caducifolia. E aquí vemos, por exemplo, piñeiros frente a quercus. Edade e a produción primaria neta e a produción destes lugares. Podemos ver aquí para o caso
da taiga en Rusia e para o caso de bosques de cuercos tamén cerca de Moscú. E os gráficos muestran como a máxima produción está en torno aos 40 anos de idade nestas circunstancias climáticas un poquinho desfavorables para a produción. O clima, precisamente, é moi relevante, como temos dito, porque evidentemente a capacidade de produción das plantas depende de que as condicións climatolóxicas sexan adecuadas. Aquí vemos a produción dun bosque mixto, unha mistura de plantas sempreverdes e carballos no Xapón durante 2 anos, nos que se mediu a respiración, que son as partes que están en gris, e a produción neta, que están en negro, e podemos ver como varía ao longo do ano. Ao longo do ano, nos períodos máis fríos hai menos produción que nos períodos máis quentes, e sobre todo podemos ver este caso de aquí, no ano 1972, que ocurriu que o valor da respiración superou o valor da produción primaria neta. Polo tanto, os valores de produción foron negativos e esa é a razón pola cual esta barra chega por debaixo do cero. Como podemos ver, polas cuestións climáticas, isto coincidiu con unha baixada moi importante da radiación nesa quincena pola presencia de varios ciclóns que deron lugar a circunstancias moi negativas para a produción primaria destas plantas. Así que a longo prazo, por suposto, as plantas están crecendo e acumulando biomasa, pero en períodos relativamente cortos, por exemplo, de 2 semanas, como é o caso deste gráfico, se pode dar incluso unha produción de tipo negativo, cando as plantas respiran máis do que producen, o que quere decir que están tirando das súas reservas. O clima é moi relevante nestes aspectos. A densidade da plantación pois é outra das circunstancias que temos que ter presente cando pensamos na produción primaria. Aquí temos unha plantación de piñeiro silvestre en Zamora, a un marco de plantación moi denso. Están xa pechando as copas, a competencia entre as árbores é moi intensa. Temos aquí outro exemplo, pero xa con unha plantación un pouco máis clareada, onde as árbores teñen máis espazo para crecer. E podemos comparar isto que temos aquí, que é sempre unha plantación de piñeiros silvestres, con un bosque desta mesma especie, pero na zona norte da súa distribución, neste caso na illa de Seili, en Finlandia. A densidade de plantación que se emprega nas plantacións industriais, por exemplo, esta de piñeiro radiata en Australia ou esta plantación de bidueiros en Finlandia, pois é moi elevada habitualmente, o que vai producir unha enorme competencia entre os individuos. Aquí podemos comparar o que sería un bosque de Cryptomeria japonica no Xapón, na súa zona de orixe para esta planta, e a comparamos con unha plantación da mesma especie en Azores, na Illa Terceira. Neste caso, o que temos é unha densidade altísima. Que pasa entón coa densidade? Pois que a densidade compensa o crecemento de tal xeito que cando vemos os diámetros as clases de diámetro das árbores e vemos a densidade, podemos atopar unha relación negativa casi perfecta, é dicir, aumentando a densidade de plantación, o tamaño medio das árbores cae. O que quere dicir que o incremento da densidade diminúe o diámetro medio da masa pola competencia intraespecífica. Isto implica que hai unha densidade óptima a partir da cual aumentar a densidade non vai aumentar a produción total desa parcela e é algo que explicamos no seu momento como a lei da constancia da produción final. A densidade, polo tanto, é moi importante porque, ademais de controlar a forma de crecemento das plantas, controla, por suposto, o incremento medio e, sobre todo, como comentaba, pois a estrutura desas plantas, que cando están a alta densidade crecen moito máis alto que cando están a baixa densidade, que tenden a crecer un pouco máis cara ao ancho. Por suposto, nós podemos modificar eso coas densidades de plantación, pero tamén podemos facelo, como se fai en algúns lugares, sorprendentemente,
realizando pois isto que vemos aquí, árbores de tipo cilíndrico, nunha avenida en Badajoz, que a verdade que é bastante sorprendente que se gaste o diñeiro en facer esta barbaridade dende todos os puntos de vista para convertir os plátanos híbrida nesta especie de cilindros que non sei que senso ten. Parece ser que algunha persoa considerou que isto era estéticamente interesante. Considerando o coste que isto ten, pois francamente é bastante sorprendente. A densidade das árbores, cando a relacionamos cos valores de produción, pois resulta que afecta negativamente a productividade. E estes son datos do mesmo artigo que antes comentaba, da biomasa en toneladas por hectárea frente á densidade de árbores en árbores por hectárea. E podemos ver como a relación é negativa. Temos os bosques templados e os bosques boreais aquí formando parte desta ecuación. Por lo tanto, aumentar a densidade non aumenta a produción e incluso pode acabar dando lugar a unhas producións menores. Os bosques de zonas boreais son ter densidades moi altas, pero non son precisamente os máis productivos, aínda que aí evidentemente tamén temos un efecto de cuestións de tipo climático e sobre todo de disponibilidade de nutrientes neses solos que soen estar moi fríos e, polo tanto, con unha capacidade de reciclaxe de nutrientes moi limitada. As densidades onde se dan as máximas producións están en torno a uns 300 a 1000 árbores por hectárea. Para rematar este tema, pois podemos comentar que a fertilidade da estación, a cantidade de nutrientes que ese solo ten, por suposto, determina a capacidade productiva das plantas. Podemos ver este gráfico que é moi interesante, que mostra unha relación positiva entre a produción primaria neta aérea en gramos por metro cuadrado e ano das árbores de distintos bosques frente á produción de ramas e troncos comparada coa total de follarasca. É dicir, o que nos mide este eixo vertical é a eficiencia en producir madeira, porque estamos dividindo a produción de madeira con a produción de follas. E o que vemos aquí é, polo tanto, que aumentando a produción primaria neta, é dicir, nos lugares onde as árbores crecen máis, non só crecen máis porque teñen unha maior velocidade de crecemento, senón porque dedican máis proporción da súa enerxía a crecemento frente á produción de follas. Isto o que nos suxire é que nos lugares ricos, fértiles, as árbores teñen un surplus de produción, teñen suficiente enerxía disponible como para dedicar máis a acumular madeira. Mentras que nos lugares onde o solo é menos fértil, as árbores precisan dedicar a maior parte da súa enerxía ou unha boa parte da súa enerxía a producir follas para mantemento e crecemento e, polo tanto, teñen menos capacidade para acumular enerxía en forma de madeira, porque non hai tanta enerxía sobrante como si hai no caso dos lugares de maior fertilidade. Bueno, con isto rematamos o tema moi breve, como vedes, de produción primaria e continuaremos no próximo tema falando de cuestións de tipo enerxético.